Porque se pegou no forno. Pouco a pouco, sen presa e con moito cariño, estas mulleres elaboraban esta mañá turrón de chocolate. Un dos moitos doces que as usuarias do centro de día de Chantada fixeron coa axuda de Elena neste obradoiro de cociña que tiña un obxectivo: facer a merenda da festa de Reis do centro. Pois nada, temos un obradoiro de cociña con motivo da festa de Nadal. Imos ter hoxe a festa de Reis esta tarde e estamos elaborando os postres. Estamos facendo turrón de chocolate e vamos a facer mazapán a continuación. Bueno, para degustar na festa, non? Sí, exacto. Claro, é máis reconfortante, non? Que eles fan os postres da festa na que van a acudir as súas familias, pois para eles é moito máis reconfortante que poñer uns postres preparados. Que tal o pasan? Lles encanta. O obradoiro de cociña é algo que ten un mogollón de éxito. Empezamos o ano pasado, foi o ano pasado o primeiro ano que fixemos por Nadal, e despois polo agosto deste ano fixemos tamén os pudins de castaña que tiveron mogollón de éxito, estaban riquísimos e nada, repetimos este ano outra vez por Nadal. Bueno, pois habrá que vir probar eses mazapáns e eses dulces. Por suposto, estades invitados. Gracias. Así que volvemos ao centro de día pola tarde onde probamos os pastéis e doces que damos fe estaban riquísimos. Unha festa na que tamén participaron os familiares dos usuarios. Non faltou tampouco a música e os Reis Magos que adiantaron algún que outro agasallo.